De cuestións que teñen que ver co Concello da Baña, o pasado venres celebrase pola noite tamén esa terceira festaza da Baña, auspiciada polo Plan Sociocomunitario, onde estivo tamén, bueno, pois creo que botando unha man sentido do Partido Socialista, que foi todo un éxito. Sí, bueno, Polo menos de participación, a pesar de que quedou así unha noite fresca. Sí. Sí, tivemos no sentido de que, bueno, do tempo non moi boa sorte, porque as primeiras 2 horas antes de empezar a festa daba para as 10:30, e desde as 9 hasta as 11 incluso choviu un pouquiño, non? Pero a partir dese momento aguantouse toda a noite e foi impresionante ver chegar coches, e ver a nave de Buroga absolutamente chea de xente, non? Miles de personas ali, pois é un orgullo, non? Nos facemos esa festa, facemos 2 festas normalmente ao ano, unha máis do plan sociocomunitario, aberta a todo o mundo, participativa, unha festa eso, para disfrutar, para falar entre todos e para pasalo ben, levamos a nos facendo, e logo outra máis política, se queres, do Partido Socialista, que a facemos, pois, normalmente en primavera, finais de primavera, verano, co objetivo de que veña xa xente que lle interese máis que nada o tema político, non? Estamos moi contentos porque esta, bueno, foi unha festa que tuvo un éxito enorme, conseguimos cubrir gastos cos ingresos dos veciños, non? Que pagaron a súa consumición, e con eso conseguimos pagar a orquesta. Bueno, a verdade é que saliu todo fenomenal, a xente portouse moi ben, teño que felicitar tamén aos traballadores do Plan Sociocomunitario, porque traballaron arreo moitísimas horas para que todo salira como é debido, aguantaron hasta as tantas da mañán para recoller todo e deixar a nave limpia como unha patena. Bueno, nos solo podemos estar agradecidos a toda a xente que estuvo ali, con un comportamento cívico excelente, non houve ningún altercado, ningún problema, todo saliu fenomenal, a orquesta que vou decir, a orquesta é unha orquesta magnífica, o sea que todos contentos, non? Bueno, pois esperemos que se repita, non? En outras ocasións. Sí, bueno, ano pasado tamén a fixemos, hai 2 anos tamén, bueno, a idea é facela todos os anos, non? Bueno, a pesar de que teño que decirlo públicamente, de todas as trabas e problemas que nos poñen desde o Concello da Baña, non? Eu non entendo por qué, pero bueno, hai uns días saliu o alcalde nunha emisora de radio dicindo que socialistas, que xa empezaban a facer festas, que a crisis que hai, e que estábamos gastando cartos públicos en esas festas, que eran cartos pagados con fondos públicos, non? Bueno, o primeiro que teño que decir é que eso é mentira, é dicir, a festa da Baña se paga e se pagou os anos anteriores cos cartos que os veciños consumen na cantina, venta de camisetas, como fixemos como todos os anos, venta de rifas e demais historias, polo tanto non hai ni un duro de carto público gastado aí, o alcalde sabe que eso é así, polo tanto mente a sabiendas. Ademais, pensa o ladrón que todos son da súa condición, porque el sí que fai todos os anos festas públicas, pagadas con cartos públicos, e, sin embargo, non os incluye no presuposto municipal, non? Público e notorio, que o alcalde anda dicindo continuamente que eu, particularmente, que o Partido Socialista estamos en contra da festa da Filloa, por poñer un exemplo, non? Que se celebrou hai 15 días, non? Cando todo o mundo sabe que hai concellais como Vitorino ou concellais como José de Suevos, que son concellais do Partido Socialista, que traballaron na primeira festa da Filloa Arreo, que fixeron filloas a centos, eles e as súas familias, non? E que moitísima xente que colabora na festa da Filloa vota Partido Socialista, non? E que, por suposto, os socialistas vamos á festa, non? Nós estamos encantados da festa da Filloa e felicitamos o Concello públicamente polo ben que sale a festa e porque cada vez a Baña é máis coñecida, e o que queremos é que cada vez veña máis xente á festa e que o ano que ven salga todavía mellor e o seguinte mellor e mellor. O que non aceptamos nunca son as mentiras do alcalde, que está sempre insultándonos e sempre poñéndonos a parir por cousas que ele sabe que son mentiras. Nos, o único que dixemos no pleno, e volvemos a decir este pleno último, e o diremos sempre, é que se o Concello paga todos os gastos da festa, é dicir, se os gastos públicos se utilizan para pagar a festa, que nos parece fenomenal, os ingresos tamén teñen que ser incluídos no presuposto municipal. O que non pode ser é que se metan os ingresos nun saco e ninguén saiba onde están eses cartos. O alcalde negouse públicamente a incluir os ingresos. Está a labor da oposición tamén e dos partidos políticos que están na corporación de fiscalizar, non? Un pouco as Claro, pero que ademais hai unha norma, e a norma non é igual en do Concello, non? Claro, é que a norma é igual en Santiago, que en Salamanca, que en Villarreal, que en Nabaña, é dicir, a norma é en todo o Estado, é dicir, os gastos dos concellos para facer festas son legais, por suposto, pero os ingresos teñen que repercutir no presuposto municipal. E os ingresos aquí non repercuten no presuposto, se meten, repito, en un saco e non se sabe onde están eses cartos. E o alcalde negouse públicamente no pleno a informarnos de que se fixo con eses cartos. Entonces, nós o que non estamos de acordo con eso, simplemente nos decimos, se o Concello, os veciños, pagan dos seus cartos con subvencións da Xunta, da Diputación e do Concello, a festa parécenos fenomenal. E o alcalde está no seu dereito de gastar os cartos do Concello como queira, porque para iso é o administrador do Concello e pode facelo.
pero tamén ten que cumprir a lei, é dicir, os ingresos desas festas, o que pagamos todos cando tomamos un viño, unha filloa, unha ración de pulpo, o que sexa, eso ten que estar contabilizado no presuposto municipal. Que despois o alcalde o gaste no que queira gastalo, pois moi ben, é problema del, sempre que este legal non hai problema. O que non se pode traballar en negro, o sea, ingresar eses cartos, metelos en un saco e guardalos, porque eso sencillamente é defraudar fondos públicos, e non se pode facer, e non seguimos RQR, e non entendemos que lle costa ao alcalde facer as cousas ben, informar, mira, pois se ingresaron 20.230 euros, e eses 20.230 euros gastáronse en pagar a empanada, en pagar a publicidade, en pagar aos traballadores, en facer no que sea. Pois moi ben, nós nos vamos a meter en que se gasta. O que nos parece mal é que non se nos diga en que se gaste ese carto e que non se ingrese na conta municipal, porque iso é o que hai que facer. En cambio, nós somos unha entidade privada, o Plan Sociocomunitario, e nós, con unha entidade privada, podemos facer o que nos dé a gana. E, por suposto, o Partido Socialista, cos cartos do Partido Socialista, pode facer o que nos dé a gana. Nós sí que non utilizamos cartos públicos nas nosas festas. Nós, as nosas festas, cada un paga o seu. Aparte, hai unha diferencia abismal, que creo que é importante que a xente teña que entenda, que nós convidamos as festas a todo o mundo. As festas son abertas. Evidentemente, haberá xente que non queira vir, pois faltaría máis, están no seu dereito. Pero as festas do Concello non son as festas do Partido Popular, son as festas de todos os veciños. E quero decir unha vez máis que a nós o alcalde nunca nos invita ás festas. Que nós dixemos ao alcalde que nós estábamos encantados de ir á festa da Filloa como concellais, encantados de saludar a Feijóo, porque é o presidente electo, e nós somos xente educada, e que pensamos que é a nosa obligación. E o alcalde negouse a invitarnos, e negouse que estiveramos ali. Entonces, o que non pode é negarnos a entrada, negarnos a invitación, negarnos o dereito a estar como os demais concellais ali, e despois botarlo en cara e decir que somos malos, que estamos en contra da festa. No, nós estamos absolutamente a favor das festas, pero cada un que pague o seu. E cando as festas son gratis, as paga o Concello, as contas teñen que ser públicas, porque son cartos de todos. E se o alcalde non quere enseñar as contas e non quere ingresar os cartos, que o explique, pero que non nos intente meter en líos a nós, porque nós o único que queremos é facer as cousas honradamente e traballar como debido.